Que tal, como están? Benvidos. O BNG segue firme na súa convicción de que se podería poñer en marcha un sistema de aparcamento da hora gratuito na nosa cidade. Así as cousas, o BNG, despois de ser moi crítico co funcionamento e con toda a polémica que rodea este servizo, vende presentar unha campaña para que se poida instalar un sistema de rotación de vehículos, unha campaña na que van a implicar a toda a cidadanía cunha recollida de sinaturas. Dende hai tempo, o BNG ven insistindo na problemática xurdida coa prestación do servizo da hora e o guindastre despois de que unha sentenza xudicial obrigara o Concello a apartar a empresa Setexa Parqui por unha irregularidade. Dende ese intre, Compostela Aberta decidiu comezar un proceso de municipalización deste servizo que de momento resultou fallido. Dende o bloque xa expresaron en numerosas ocasións que a actuación do goberno local neste caso é unha chapuza. Porque nós cremos que non se poden estar facendo peor as cousas. Sabedes que nós sempre vamos a defender a asunción directa por parte da Administración Pública dos servizos públicos e sempre vamos a defender que se remunicipalicen servizos que non o estaban ou que se recupere para a xestión directa servizos que actualmente están externalizados, pero creemos que as cousas se teñen que facer ben. Facelas ben era, primeiro, non misturar a execución de sentencia con ese proceso, e, por tanto, o que tiña que facer o Goberno en setembro de 2015 era executar o que lle mandaba o xuiz, e unha vez executada esa sentencia, iniciar o procedimento de remunicipalización, e non ao revés. Creemos que é toda unha auténtica chapuzada, porque non pode ter outro nome, o tema das prórrogas. Hai días, Rubén Cela xa pedirá a interrupción inmediata do pago da hora e agora o BNG ven de dar outro paso. Os nacionalistas organizan unha campaña de sensibilización para que o goberno local baralle poñer en marcha un modelo alternativo de aparcamento que consistiría na rotación de vehículos controlada por un sistema que non inclúa ningún tipo de pago. O bloque vai levar a cabo neste sentido unha recollida de sinaturas entre a cidadanía. Unha recollida de sinaturas para mostrar ao Goberno Municipal que isto non é unha tema do BNG, que ten un amplísimo e absolutamente mayoritario respaldo social e un Goberno que alardea de participación e de ter en conta a opinión da xente. Se quere saber o que opina a xente, eu tamén doulle unha idea ao Goberno Municipal. Se queren que fagan unha consulta e que poñan os dous modelos en riba da mesa e que a xente poida opinar libremente que modelo de rotación de vehículos quere para Santiago de Compostela, se é posible. O BNG xa se reuniu con algúns sectores da cidade e pretende seguir informando sobre a súa proposta a través de xuntanzas con asociacións de comerciantes e de veciños e outros colectivos, e que o voceiro nacionalista cree que o goberno de Martiño Noriega debería estar aberto a novas opcións. Pola súa parte, o PP vende poñer o foco de atención no sistema de axudas para bonotaxi. Trátase dunha proposta pola que as persoas con mobilidade reducida que teñan dificultades para acceder ao transporte urbano poidan beneficiarse do servizo de taxi. Para os populares, Compostela Aberta fracasou na execución desta iniciativa. O PP chama a atención a resolución da convocatoria de axudas para que persoas con mobilidade reducida que teñen dificultades para moverse no transporte urbano poidan beneficiarse de facilidades para desplazarse en taxi. Trátase dunha proposta, a do bono taxi, que saiu precisamente do Grupo Popular e que Compostela Aberta tratou de poñer en marcha, segundo o concelleiro Alejandro Sánchez Brunete, sen moito éxito. E que para os populares este é un claro exemplo da mala xestión do goberno local, neste caso nun asunto que ten que ver con axudas sociais. Sánchez Brunete non entende como, tendo en conta a cantidade de persoas que contan con tarxetas especiais por mobilidade reducida, só se adxudicou a axuda do bono taxi a 3 cidadáns. Vemos, en definitiva, que una buena iniciativa fracasa cuando la gestiona este gobierno de Compostela Aberta. Ha sido incapaz de transformar la solidaridad fiscal de los contribuyentes en apoyo social a los conciudadanos más necesitados. Entendemos que la política social en el Concello de Santiago está en estos momentos en manos muertas, ¿no? Y estamos ante un claro ejemplo de cómo Compostela Aberta se infla en los discursos sociales. Y claro, por eso digo que este es un gobierno que se infla en los discursos, pero después se desinfla en la gestión real.
E falamos agora de obras porque agardase que nas vindeiras semanas comecen varias actuacións nas que o Concello vai investir uns 350.000 euros. Por un lado, vanse pavimentar varias pistas en Sabugueira, Marrozos e en Figueiras, e tamén se vai arranxar unha das vías de servizo da Avenida do Cruceiro da Coruña. Estes traballos na vía de servizo ao leste permitirán renovar o actual aglomerado en mal estado ao tempo que se repararán as beirarrúas e se acometerá o rebaixe dos pasos de peóns existentes para garantir a accesibilidade. Outra das actuacións afectará a Rúa das Cancelas, na zona do McDonald's, no seu encontro con Rodríguez de Viguri, onde non existen beirarrúas. Urbanización e accesibilidade no ámbito da Rúa das Cancelas, que é unha obra, unha bella demanda non da veciñanza do barrio, prácticamente de todo o mundo, non, porque é un tramo moi intransitable, e, bueno, logo de bastante tempo, conseguimos desbloquear o tema de cesións e vamos poder permitir ter ali, unha aceriña de 2 metros, non? A obra foi adxudicada a Excavaciones Midón, e a previsión é que poidamos que vaya a Xunta de Goberno da semana que ven, e que logo, unha vez asinado o contrato, en 2 semanas, 3 semanas, poidéramos estar empezando ali. E máis cousas, cambiamos de asunto. Esta mañá deronse cita na Catedral numerosos fieis que quixeron acompañar o arcebispo Monseñor Julián Barrio na celebración do 25 aniversario da súa ordeación episcopal. Entre outros, asistiron a esta cerimonia o cardeal Antonio María Rouco Varela. Hai 25 anos que o arcebispo de Santiago, Monseñor Julián Barrio, recibía a ordeación episcopal. Hoxe, por este aniversario, presidiu unha eucaristía moi especial na Catedral Compostelá, na compañía do seu prebisterio, dos obispos de Galicia e de outros prelados, como o cardeal arcebispo emérito de Madrid, Monseñor Antonio María Rouco Varela, ou o presidente da Conferencia Episcopal Española, Monseñor Ricardo Blázquez. Á misa tamén asistiron numerosos fieis, e nela deuse lectura unha bendición do Papa Francisco, na que o pontífice felicitaba o arcebispo compostelán. Tras a misa celebrouse un acto académico no que se presentaron varios volumes de textos do propio Monseñor Julián Barrio, que foron presentados por Isidro García Tato e Francisco Buide. Tamén se proxectou un vídeo no que se podían visionar escenas da actividade pastoral do arcebispo ao longo destes 25 anos. E Mans Unidas ven de presentar a súa campaña Comparte o que importa. Na súa loita contra a fame e a pobreza, o ONG invítanos a reflexionar sobre un mundo máis xusto e máis sustentable. Mans Unidas leva case 60 anos plantándolle cara á fame. A ONG presenta a campaña Comparte o que importa, unha iniciativa que demostra que todos e todas somos necesarios e podemos ser parte da loita contra esta traxedia. Lo que pasa con el aceite de palma, que como salió en las noticias, lo vimos bastante de cerca, pues eso sucede con la mayoría de las materias primas, no solo con el aceite de palma. Creo que lo importante es informarnos, tomar conciencia, preguntarnos, cuando vamos a hacer la compra, pues ¿qué estamos comprando? Y así como me dijiste, ¿por qué es tan barato? ¿Cómo pueden unas mandarinas venidas de Sudáfrica costar menos que unas que vienen de aquí de España? Cuando el gasto en el transporte, el gasto combustible, ¿en qué condiciones estuvieron esas personas que trabajaron en la cosecha? Pues todo eso tenemos que empezar a replantearlo, no ir a comprar así en frío porque es más barato. A falta de auga é un dos grandes problemas do hemisferio sur, un preciado ben do que dependen aspectos tan básicos como a alimentación, a sanidade ou a escolarización das rapazas. En buena parte de África y en buena parte también del mundo, en el hemisferio sur, el agua es un problema grande, es vital para la vida. Y es uno de los proyectos que Manos Unidas que ayuda bastante. Además es muy, digamos, el proyecto más sencillo que se puede decir de implementar y con una mayor incidencia rápida. Hablamos de un pozo de agua con las compañías indias que operan allá, viene a costar como unos 5.000 euros.
todo el tema del agua pues depende sobre todo de la mujer y de las niñas que tienen que ir a por agua. Eso hace que muchas niñas o bien abandonen la escuela por las distancias, que tengan que estar pendientes de las tareas domésticas. En la medida que vamos preparando más puntos de agua más cercanos, la vida se vuelve más fácil. Incluso también repercute en el tema alimentario y sanitario indirectamente. El tema alimentario, con la creación de pequeñas huertas cerca donde hay agua, es muy fácil ya crear para primero enriquecer la propia dieta y luego incluso venta. Crear un mercado en Zambia pode supoñer un motor cara a unha vida moito máis digna para os seus habitantes. Yo estoy allí en Zambia, en una zona muy rural. Entonces todo el mundo está dedicado pues a la agricultura y a la cría pues de algunos animales, especialmente la cabra y los pollos. Entonces veía como las condiciones, sobre todo las mujeres, en las que se vendían sus productos agrícolas, pues eran unas condiciones muy difíciles y complicadas. Y es así como pensé pues en Manos Unidas, y además Manos Unidas, que es un grupo de mujeres los que establecieron esto, pues dije, qué bonito, ¿no? Mujeres que ayudan a mujeres. Entonces es así como luego Manos Unidas dio luz verde, le pareció una apuesta interesante y en dos fases. Primero hicimos el mercado y después dos pequeños almacenes con las letrinas para guardar los alimentos, para evitar ese trasiego, tener un sitio céntrico cómodo, limpio, también con las letrinas, o sea, ha sido moi bonito. Este xoves, día 8, Salón a Fundación da Rúa do Vilar acollerá a conferencia ás 8 da tarde do misioneiro Gabriel Domingo Rodríguez, quen leva máis dunha década vivindo en Zambia. Había posibilidades polas baixas temperaturas que estábamos a sufrir nos últimos días, pero finalmente a neve non chegou a Santiago. Moitos ansiaban amencer cunha estampa branca de Compostela, pero xa ven que a mañá foi bastante tranquila na nosa cidade. Choveu, pero a neve non fixo acto de presenza, así que o único que tiveron que facer os cidadáns foi abrigarse ben para andar pola rúa, porque o frío sí que se fixo notar. Pois imos xa coas predicións para os vindeiros días. A información xa saben, como sempre, recollémola de Meteo Galicia. O xoves o ceo estará parcialmente anubrado durante o día, cara á noite entrarán nubes baixas polo oeste e chuvias. As temperaturas mínimas estarán sen cambios significativos, mentres que as máximas terán un lixeiro ascenso e o vento será frouxo variable. No venres teremos intervalos anubrados con chubascos máis probables pola mañá e pola tarde no terzo norte, que serán de neve por riba 2000 metros. As temperaturas experimentarán un lixeiro ascenso e o vento soprará de compoñente norte moderado. O sábado o ceo estará nubrado todo o día con posibilidade de algún chubasco polo norte na mañá. As temperaturas mínimas descenderán, mentres que as máximas estarán sen cambios significativos. O vento soprará frouxo de compoñente oeste. O xoves en Santiago teremos ceos anubrados pola mañá, máis cubertos pola tarde. As temperaturas irán dos 0 graus de mínima aos 10 de máxima e os ventos soprarán do sudoeste. No venres agardamos ceos anubrados con chubascos que pasarán a chuvias débiles pola tarde. As temperaturas mínimas ascenderán aos 6 graus e os ventos soprarán do norte. Para sábado teremos ceos anubrados de novo, pero sen chuvias. As temperaturas irán dos 3 aos 10 graus e os ventos soprarán de compoñente oeste. Pois con frío ou sen el, sempre hai tempo para facer algunha que outra actividade no noso tempo de lecer. Boten un ollo á nosa axenda cultural.
E con isto rematamos o repaso desta xornada de mércores na nosa cidade. A continuación quedamos co preguntoiro. Hoxe conversamos co concelleiro do PSOE, Gonzalo Muiños. Volvemos agora, graciñas por acompañarnos.